O desemprego baixa en 3.677 persoas na provincia de Pontevedra e, polo tanto, o mes de xuño pecha cun descenso do 5% con respecto ao mes anterior. Deste xeito, o número de parados sitúase en 71.417, case 10.000 máis que no mesmo período de 2019. Os datos son positivos. Estamos por riba dos 3.700 parados menos e hai, pois, desos 3.700, o 3.000 corresponden ao sector da hostelería e ao sector do comercio. É o gran potencial e o gran capital noso que debemos de coidar. Tamén debemos de coller e poñer en magnitude estes datos referidos a que estamos por riba dun 17% de paro, cando hai 4 anos, cando hai un ano estábamos nun 7% de paro. Hai 10 puntos aí que debemos de coller, escalar e que o faremos pouco a pouco, con moito sentidiño. Por sectores, o de servizos é sen dúbida o máis prexudicado tras a crise do coronavirus. Se comparamos os datos de 2020 cos de 2019, o número de parados neste sector é de case 9.000 persoas. Nos gustaría que isto nos servira para que en anos posteriores pois modifiquemos a nosa política industrial e tecnolóxica para traer pois ese tipo de afondamento, de profundidade no noso mundo laboral e que pois unha situación deste tipo que depende dos outros sectores pois nos faga máis fortes e teñamos unha mellor capacidade de reacción. Cabe destacar que nestes datos das oficinas dos servizos públicos de emprego non se inclúen os relativos aos ERTEs. Na cidade de Pontevedra estes expedientes afectan xa máis de 7.000 persoas e no caso de Vilagarcía de Arousa a máis de 2.000. Estos que están en situación de ERTE non figuran nas estadísticas do INEM, do paro, porque, evidentemente, están como se estuveran traballando. Están cobrando un subsidio e soportando e tendo a mesma carga impositiva por parte da Seguridade Social e da situación. A situación, evidentemente, non é directa coa empresa, pero si é directa co Servicio Público de Emprego. De cara aos vindeiros meses, as previsións parece que son favorables. Nos esperamos que sexan de seguir subindo, pero, todo depende de nós mesmos e todo depende da evolución da pandemia.